Moi contento, non? Participando moito, contando coa confianza do míster, dos compañeiros, tamén sentíndome querido pola afición. A verdade que o tempo que levo aquí moi feliz, fago un balance moi positivo, non? Con ganas de seguir nesta liña de máis e de poder seguir aportando ao equipo e contando con minutos. Para min o máis importante sempre é sentir esa confianza dos compañeiros, sentirme importante no sentido de que apoio aos compañeiros, de que eles están a gusto ao meu lado. Bueno, para min iso é o máis importante dentro dun grupo, é o que máis feliz me fai, o que máis me reconforta, bueno, ese é o principal obxectivo, non? Como futbolistas, obviamente, sempre queremos estar no campo o máximo tempo posible, bueno, eso trato de facer, de estar disponible cada semana e de entrenar a tope para poder estar no campo nas fins de semana. Pois moi ben, a verdade é que creo que a Liga é moi complicada, moi igualada, bueno, estamos competindo moi ben, creo que estamos manténdonos na parte alta dende o principio, é algo moi difícil, bueno, vexo o equipo con moita confianza, con capacidade para superar os momentos malos e as adversidades que as tivemos. Bueno, eu personalmente confío moito neste grupo de xogadores, no noso talento, na nosa capacidade de esforzo, e penso que, bueno, son optimista e creo que temos moito que demostrar e que vimos seguir facendo. Creo que en cada etapa, en cada clube, tanto a nivel persoal como deportivo, infinidade de cousas, non? En cada club vives unha situación deportiva diferente que che fai mellorar en moitos aspectos, tanto no campo como afora, situacións de xogar, de non xogar, cambios de adestradores, momentos de competición complicados, loitando por estar arriba, moitas outras situacións loitando por estar abaixo. Bueno, creo que che fai mellorar en moitísimas cousas, tamén aprender a valorar os bons momentos, saber disfrutalos, bueno, por suposto, eu penso que é un obxectivo que calquer futbolista se marca, non? Sobre todo cando ves tan cerca, estás aí, agora que tivemos a experiencia da Copa tamén, esa capacidade de competir contra equipos de primeira división, sempre é unha ilusión que aparece na túa cabeza, e obviamente poder facelo co equipo da miña terra sería increíble. Bueno, obviamente agora mesmo estamos onde estamos, temos que centrarnos nesta competición, pero bueno, creo que a ilusión tamén é algo moi importante na vida e obviamente algo que está aí, non? Que nos apoien, que estén aí como fan cada domingo, que os sentimos, que é algo que tamén sentimos equipos rivais cando veñen aquí, que nos axudan moito e que, bueno, que nos imos a dalo todo, imos tratar de darlles motivos para querer en nós, para querer no equipo, e bueno, que todos xuntos podamos levar ao Deportivo a onde queremos, non? Mella. Si se atrevería a botarlle unha carreira ao anterior premio Dillo.